Hoxe vou a contarvos unha historia. Unha historia dunha nena. Unha nena que brillaba no silencio da noite. A nena era diminuta e a noite era pecha. Pero ela nunca tiña medo. Porque onde máis é negra é a sombra e onde mellor se ven as estrelas. A nena da que falamos chamase María Rosalía Rita. E naceu nunha noite de inverno de 1837 en Santiago de Compostela. Esta nena viaxaba moito e cambiaba moito de casas. Os seus avós tiñan un pazo. Un pazo en Illa Flavia era a casa grande, pero tamén lle gustaba visitar a súa tía Xosefa en Estrobe e xogaba moito en Padrón, na Rúa do Sol. Iso sí, sempre o carón da súa nai Teresa e a súa madriña María. Estas estampas de Padrón e de moitos lugares de Galicia quedaron na súa memoria. Feito que teñou a escribir sobre Galicia, sobre os fermosos lugares que tía. Un dos lugares que máis lle gustaba era Bastavales. E aquí temos a Alberto, a Noé e a Lola que nos van a recitar uns fragmentos do poema moi coñecido Campana de Bastavales, que se recolle en Cantares Gallegos. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, morrome de soidades. Cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades e das entrañas me doi. Doio-me da dor ferida que antes tiña a vida inteira e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron, os de aló me trouxeron, os de aló me roubaron. Non me roubarán traidores, ai, uns amores toriños, ai, uns toriños amores. Que os amores xa fuxiron, a súa idade viñeron e de pena me consumiron. Paseliño, paseliño, vou pola tarde calar, de Bastavales camiño. Paseniño, paseniño, camiño do meu contento, e en tanto o sol nos esconde nunha pedriña me sento. E sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando. Cal se deita, cal se esconde, mentras tanto corre a lúa sin saberse para onde. Para onde vai tan soña, sin cos tristos que a miramos nin nos falen nin nos oyen. Que se oíra non falara, moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle contara. Corre o vento, o río pasa, corren nubes, nubes corren camiño da miña casa. Miña casa, meu abrigo, vanse todos, eu me quedo sin compaña nin amigo. Eu me quedo contemplando as laradas das casiñas, porque en vivo suspirando. Ven a noite, morre o día, as campanas tocan lonxe o tocar da Ave María. Elas tocan pa que rece, eu non rezo, que uso loucos. Afogándome parece que por min ten que rezar. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, morrome de soidade.